Seguimos nesta mañá de radio aquí en directo en Radio Culleredo e sempre que temos visita, pois nos gusta especialmente, sobre todo, se é sangue nova, xente nova que venga, que son o futuro, que dentro do tempo pois estarán aquí, en vez de estar nós, e veñen dende o Instituto Rego de Trave, pois collemos o costume nas últimas semanas, nos últimos meses, de que pois unha representación do alumnado do centro, veñen con o coordinador dese clube de lingua que é Pablo Covas, que ten un moitísimo entusiasmo e que é un motor que os move a todos os nenos e as nenas e veñen aquí a Radio Culleredo dentro dun proxecto que nos vai lembrar Pablo, que nos trae pois investigación, un traballo do alumnado para recuperar e non perder ese legado patrimonial, cultural e artístico que temos, con un repaso a todos eses emblemas arquitectónicos e culturais que temos e a de parte con outras historias relacionadas con a preservación da nosa lingua, na que ademais teñen un proxecto, ese maratón de galego que están a protagonizar esta semana. Que tal, Pablo? Moi bo día. Como van eses proxectos? De novo, benvido a Radio Culleredo. Hola, bo día, moitas grazas. Ves ben acompañado, non? Moi ben acompañado. De feito, hoxe hai un alumno que repite porque me pediu insistentemente, todos os que viñeron aquí queren repetir, pero non lle tratamos mal, intentamos non facelo. De maravilla, pero Iker neste caso foi igual o máis insistente e ao final, pois mira, conseguiu uno e outros ven acompañado de outros 3 alumnos de segundo de Iker que ten vocación de radiofónica, o dele, non Iker, bos días. Hola, bos días. O teu é de dedicarte á radio, aos medios, se podes, non? Sí. De maior, bueno. Vamos a ver se sementamos eso no resto. A ver, nos presentamos, temos a Uxía. Hola, Uxía. Uxía de que curso é? Segundo de eso. De segundo de eso, ¿no? E temos tamén a Pablo. A ver, Pablo Tojo, me decía. Hola, bos días. Chégate o micro, baixa un poquinho para que non te teñas que estirar ti. Baixa un poquinho. Pablo, ti de que curso eres? De segundo da eso. De segundo de eso. E outro Pablo, que é Almeida. Hai 3 Pablos hoxe, con Covas 3 Pablos. Pablo Almeida, que tal, Pablo? Moi bo día. Moi bo día. Chégate o micro tamén, a ver. Que tal? Moi ben. De que curso eres ti? De segundo de eso. Aquí, quen é o único que é de terceiro aquí? Eu. Iker é o maior, é o veterano hoxe, non? Que tal isto de vir á radio? É a primeira vez para vos? Sí. Sí? E que nos ides traer? Porque tendes aí moito papel. De que vai o traballo de hoxe? A ver, contádemos. Un que non sexa Iker, que xa ten tablas. A ver, Pablo, señalan todos a Pablo. Pablo, de que vai este traballo? Que ides traer hoxe? Da fábrica da Cross. Que fixestes coa fábrica da Cross? A tirastes, a levantastes, a construístes de novo? Que fixestes? Un traballo de investigación, me parece, non? Sí. Bueno, moito traballo foi ese. Quen fixo ese traballo? Vos ou tamén compañeiros dos cursos? Un montón de compañeiros, non? Sí. Un montón de compañeiros. Bueno, pues veñen outra vez a difundir todo ese traballo. A difundir, sodes os locutores, non? Sí. Bueno, pues vamos con ese traballo, vamos a que os coite a xente. Quen empeza? Eu. Veña, pues con Uxía comezamos. Benvidas e benvidos a Historias de Culleredo, o podcast onde descubrimos os lugares que toman parte da memoria do noso concello. Hoxe imos falar dun dos símbolos máis recoñecibles da paisaxe do Burgo, a antiga fábrica da Cross. A comezos do século XX, Culleredo vivía unha importante transformación. En 1931, a Sociedade Anónima Cross, fundada en Barcelona no ano 1904, decidiu instalar unha das súas plantas industriais no Burgo. O obxectivo era fabricar fertilizantes destinados principalmente ao mercado galego. Nos seus primeiros anos, a fábrica producía superfosfato de cal, un fertilizante moi utilizado na agricultura galega. Co paso do tempo, a Cross converteuse nun motor económico e social para Culleredo. Moitas familias da comarca viviron grazas ao traballo xerado pola fábrica. Nos anos 60, a empresa modernizouse a súa produción e comezou a fabricar abonos complexos, ácido sulfúrico e produtos destinados tamén á industria conserveira. Durante décadas, as súas grandes naves industriais marcaron a paisaxe da ría de Burgo. As chimeneas, os depósitos e a actividade constante convertéronse nunha imaxe habitual para varias xeracións de veciños e veciñas. Pero a finais do século XX chegou o declive. A fábrica deixou de funcionar nos anos 80 e as instalacións quedaron abandonadas durante un tempo. Aínda así, a importancia da historia arquitectónica do complexo fixo que se impulsasen proxectos para conservar parte deste patrimonio industrial. Hoxe, as antigas naves rehabilitadas forman parte do paseo marítimo do Burgo
e convertéronse nun símbolo da memoria industrial de Culleredo. Unha parte dos terreos transformouse nun gran parque público, mentres que outros edificios foron incorporados ao patrimonio municipal. A Cros xa non produce fertilizantes, pero segue producindo memoria do esforzo, do traballo e da transformación dun concello que medrou ao redor da ría e da súa actividade industrial. E así remato o episodio de hoxe da Historia de Culleredo. Porque ás veces as vellas fábricas deixan de facer ruído, pero nunca deixan de contar historias. Ata o próximo programa. Pois ata o próximo programa. Pois moi ben, ademais con moito aplomo. Noto que traballastes un pouco o tema. Non sei se en clase estaría desensayar porque moi pouco fallo vin esta vez, non? Non vin das outras, non escoitei moito, pero quero dicir con pouco nervio. E que ti que eres un pouco o que tes xa experiencia, como viches os compañeros? Bastante ben. Aí correctos, non se puxo ninguén nervioso. O sí. Un poquinho. O sí acaba de resoplar así como dicindo, xa rematou o tema, non? Que pasa? Así algo de nervio ou que? Sí, un poquinho. Por que? Non sei, dame nervios estas cousas. Será por o público que temos aquí, que temos moito público mirando, non temos nadie te ve. Non sei. Bueno, a experiencia boa, Sí, entón, moi esta boa, primeira moi boa. experiencia na radio. Ti que tal? Ti te vas xa collendo sitio aquí na emisora, Para Sí. traballar pronto. Oye, pois non estaría nada mal. E que tal levades o de falar galego todo o día? Iker xa é galego parlante normalmente, non? E vos tamén? Eu non. No. Non tedes o costume de falarlo regularmente, non? Eu sin. Sí? Ti sí Eu tamén. sin, porque a miña avoa é de Vimianzo, é desa zona E de hai Hojas. ese costume, non? Si, hai con ese seo. O sea que a ti tampouco te custa moito poñerte a falar ou se vos vai o castelán o tema? Bueno, mezclo un pouco o galego co castelán. Bueno, pois tampouco é malo, non? Non é Mentras o malo. utilices. Pablo, o profe, como vai ese maratón? Pois comezamos Ese reto, non sei se chamalo maratón ou reto. Chamamos Desafío. desafíos de 72 horas. Non me Que salía a sería palabra, desafío. E como vai ese desafío entón? Pois, bueno, ia eu explicar, pero non sei se algún dos meus compañeiros e compañeiras alguén o quere explicar, non sei, Iker, ou empezo eu da Veña, igual, Iker, como veña, queras. pois dalle, A ver, explícanos un pouco de que vai este O- desafío de 72 horas. O desafío 72 horas consiste en, como o próximo domingo, 17 de maio, ven sendo o Día das Letras Galegas, que se conmemora a Begoña Camaño, pois durante hoxe mércores, mañán xoves e o venres falaremos eses 3 días, 72 horas, galego, con varios coles que se uniron a este desafío, como son o CEIP Vila de Rutis, o CEIP Sofía Casanova e o CEIP Isa Díaz Pardo. A verdad que o profe tuvo algún que outro asunto, porque comprou xa tirando ao largo as pulseiras do desafío, pero moi xustiño porque este ano se apuntaron casi 600 rapaces. O sea, non te chegan as pulseiras. A ver, benvido a sexa esa mala previsión, pero claro, como ben dicía Iker, este ano quixemos implicar neste desafío que xa fixamos o ano pasado, queríamos implicar os coles, os nosos coles adscritos, como moi ben dixo Iker, É dicir, os coles dos que procede o alumnado, non? exactamente. Entón foron exalumnos deses coles a explicar a actividade aos seus antigos colexios. Por exemplo, aquí hai unha representación, neste caso, destes que Pablo Tojo, neste caso Uxía, tamén foi explicar a actividade aos seus coles. O sea, que fostes de embaixadores, embaixadora, non? Sí. E que tal a experiencia? Como vos ven un pouco, claro, sodes maiores, vades aos coles, vedes do instituto, caramba, que ven os maiores, ademais estiveron aquí, imagino que, non digo que firmarades autógrafos tampouco, pero imagino que co alumnado dos coles como que os ve de outro xeito, non? Sí, estaban moi emocionados, estaban moi contentos e atenderon moito e estaban moi interesados por o desafío. O sea que conseguistes mobilizar, non? Aí nos centros, sí? Sí, Sí. tiñan que asinar ese compromiso, non? Nivel alto, medio ou baixo. Alto sería falar en galego en todas as situacións, o medio sería falalo no colexo ou instituto e na casa,
e o baixo simplemente falalo no cole ou no instituto. Eu cando, como dixo aí, que era a previsión que fixera de, bueno, encargamos unhas pulseiras este ano identificativas de Culleredo que ere galego, E teño que decir que me regalaron unha, que está aquí. Que é un privilexiado porque a verdade é que estaban moi xustiñas. Eu Bueno, fixen aí, agradezo. calculei máis ou menos pois cantos poderían participar, tirei un pouco polo alto, encargamos 600. É menos mal, non? Claro, dixen, bueno, 100 para cada cole e o resto para nós, pero dos coles houve unha participación, teño que dicir, masiva, impresionante. Nós sí que nos mantivemos nas máis ou menos nos valores, nas cifras do ano pasado, pero os coles son máis de 100 participantes de cada un deles, 151 no caso do Díaz Pardo, 131 Vila de Rutis, 103 no Sofía Casanova, o sea, moi ben, unha auténtica maravilla. Estamos encantados. Como se dice pasada en galego? Unha auténtica pasada en galego, unha auténtica pasada. Sí, exactamente. Bueno, e teñen que manterse, eso sí, teñen que manterse. Claro, se asinaron un compromiso, teñen que responsabilizarse e ser consecuentes co que asinaron e empregar o galego estes Como días. facedes para vixiar? A ver, vamos a confiar, non? Claro, non, é moi difícil organizar unha policía lingüística controlando exactamente se falan ou non falan, pero hai que comprometerse, ser consecuentes. Tamén dar un inciso de que había moitos rapaces que lles facía ilusión levar a pulseira, pero como non chegaban pa todos, pois houve algún que aínda se animou a facer o desafío sin levar a recompensa a pulseira. Sí, polo de agora estaban xustiñas, pero claro, os que asinaron fora do prazo, pois estamos aínda aí pendentes a ver se chegan para todos ou non chegan. Aínda estamos en proceso de reparto, quedan unhas 30 e pico pulseiras, non moitas máis. En todo caso, Pablo, fora de, bueno, da cousa da gracia, non, das pulseiras e tal, vaya logro, é dicir, non é fácil. Bueno, mobilizamos a moito alumnado e iso hai que estar orgullosos diso nun contexto que, sendo realistas, é moi castelán falante, entón, bueno, que se empregue o galego estes días, pois... Por eso digo, ademais nas familias, aínda que haxa vontade, ao mellor non hai ese costume, non? Claro, sí. Na casa falades galego habitualmente, Pablo Almeida me decía que sí, ou máis habitualmente que en outros casos, non? Na miña casa, como teño pai portugués, suelo falar castelán, pero cando solo ir á aldea lá en Vimianzo, pois solo falar galego. E o teu pai co galego, imagino que ao ser portugués entende mellor o galego ou o castelán? A ver, explícame eso, porque é curioso eso, non? Pois a verdade é que el agora xa non ten unha lingua exacta, porque Salta, non? Dunha outra. ao vir aquí a España fala portuñol. Portuñol, bueno, está ben, curioso. Bueno, e no caso do outro Pablo, ojo que está aí, como é o teu caso personal? En casa, máis castelán, máis castelán, máis galego? Eu na miña casa falo a veces galego, pero onde falo máis galego é na miña aldea. Na aldea. O sexa, que ti estarías en que nivel de compromiso? Non só no cole, senón o mellor, ti que asinaches? Asinaches... Nivel alto. Ah, bueno, cuidado, E Uxía? Eu na miña casa non sou falar galego porque os meus pais non son daqui, entón non saben falar galego. O sea, saben ou entenden, pero non entenden tan ben como o castelán. Pero bueno, se te podes a falar en galego, eles te entenden ben, non? Sí. Bueno, e que non digo nada, porque que sí, non? Sí, eu sí, pero sobre todo o que dicía Oxía, no noso instituto, non sei agora nos coles tamén, porque xa hai tempo que non vou por ali, pero hai moito inmigrante ou moito que ten pais de fora. Por exemplo, na miña clase hai moita xente que é de aquí, pero que os pais son de fora, entonces non son habituales, pero nas clases de lingua galega e no club de lingua con Pablo Covas moita xente o fala. E a vos parece que o galego, que hai moita xente que dice o castelán ainda, pero o galego cústame, xente que ven de fora. Como vos parece o galego? Os parece unha lingua, como diría outro, hostil ou fácil de asimilar? A mí me parece moi fácil, non? A mí pareceme bastante fácil, a verdade. E a vos que sensación vos dá? Poñedos no pel dunha persoa que ven de fora, non? A ver, eu creo que é máis fácil entendelo porque como castelán, o sea, non é como castelán, pero enténdese. Pode ser máis difícil como intentar falalo porque é bastante diferente nese lado.
Pero sería peor o euskera, non? Falar en euskera. Home, sí. Eso xa non. Ou catalán incluso, o catalán que quizás tamén é unha lengua romance, unha lengua latina, pero o euskera, que non ten ningunha similitude, sería moito máis fácil. A mí o galego me parece, igual que o pobo galego que foi moi migrante, pero tamén é acolledor de migrantes. E o galego me parece unha lingua como moi amable, moi acolledora. Non sei se Pablo, neste caso, como coordinador do clube, non sei se estás de acordo. Non me parece unha lingua como moi complicada. Non, claro, que do que se trata aquí o obxectivo é normalizar o seu uso. Podese empregar, pode vir xente de fora que emprego galego. Eu tive alumnado que, por exemplo, pois viña de fora do estranxeiro, da América, e aos poucos meses se teñen vontade poden desenvolverse na lingua perfectamente. Eu dou as miñas clases de xeografía e historia en galego, igual aos primeiros días poden ter algunha dificultade en algún termo, sobre todo, non tanto no contexto lingüístico en sí, pero despois xa se van afacendo e non hai ningún tipo de problema. A cuestión é ter vontade, non? É intentar soltarse a falalo como calquera outra lingua, non? E intentar, pois eso, defendelo e protexelo, porque se non falamos desde Galicia, se non falamos noso galego, pois non vai vir alguén de fora a defendelo. Se pode dicir que este desafío é a estrela, o buque insignia das actividades que tendes estes días. A mellor algunha máis teredes, non? Sí, poderíase dicir que sí, hai algunha cousiña máis. Bueno, desde a Biblio, a coordinadora de Biblio tamén está facendo un labor de difusión, de relación con sobre todo coa figura, neste caso, de Begoña Camaño. Temos a próxima semana unha actividade co Centro de Día de Culleredo, que colaboramos moito con eles. Tamén eles fan un poquinho manualidades para decorar o centro e nos imos ali tamén a colaborar. A finais de mes imos gravar un vídeo, que tamén unha colaboración co Concello para difundir a lingua. Do vídeo sí que non podo falar nada porque polo de agora hai un certo secretismo co guión e demais. Iremos desvelando aí cousiñas pouco a pouco. Claro. En relación co desafío temos tamén un concurso de agasallos que sería que os que participen, os que asinaron o compromiso, o nivel medio ou o nivel alto, poden enviar un vídeo, unha grabación de audio ou un vídeo utilizando o galego nun contexto que non sexa directamente o do instituto, pois na casa, falando con amigos nun parque, mandan o vídeo, por cada un deses envídeos entran no sorteo dunha serie de agasallos que temos aí de produtos da marca Son Toxo, e a ver que facemos. E isto ímolo repartir, e xa con isto remato, 29 de maio, que imos facer a última hora o venres unha especie de foliada, que non sei se te acordas, Fran, que falamos de un grupo de pandeireta que temos no instituto, que tendes uns profes aí moi novos, exactamente, uns profes que viñeron aquí. Entón, ese último día imos facer unha pequena actuación. Os alumnos, neste caso como a min, pois faremos o que boamente poidamos, e os profes aí son os que van dar a nota de calidade. Bueno, seguro que sí. Bueno, pois xa sabemos a actualidade de que están a protagonizar os rapaces do Instituto Reo de Trave. Hoxe nos visitaron Uxía, Pablo, vou decir os apelidos, porque hai varios Pablos: Uxía de León, Pablo Tojo, Pablo Almeida, Pablo Covas, que é o profe, e Iker Marzoa, que xa é habitual. Non descarten que o mellor no futuro traballe en Radio Culleredo, porque ten, dende logo, calidade, ten vocación, verdad, Pablo? Verdad, Iker? Sí, eu para finalizar sobre o do pobo galego e o idioma, para min é ao revés, a min costeme máis o castelán que o galego. E despois, falando sobre o que decías ti, Fran, do pobo galego, de feito, a xente que emigra directamente, pode ser un madrileño, un catalán, un vasco, directamente a Argentina, aos argentinos, aínda que sean españoles de Valencia ou por aí, dinlles galegos, chámanos así. E non somos casteláns nin españoles, somos galegos os que vimos de España. Por algo será, non? Pois con esta interesante aportación de Iker, pois pechamos o programa. Gracias, Iker, gracias aos Pablos, a Uxía, gracias ao coordinador, a Pablo Covas. Vos esperamos aquí pronto. Pois dentro de 15 días nos contaredes como foi este desafío, non? Exactamente, imos contar os resultados, como foi a valoración dese desafío, ese reparto de pulseiras e demais. Igual vou facer un último apuntamento, non sei se queda moi mal pedir cartos pola radio.
Bueno, non, a ver, apoio por lo menos non, non? Bueno, a ver, no, é simplemente pois o apoio económico que estamos aí negociando co Concello, a ver se nos dá algunha axuda para o tema das pulseiras, que claro, Bueno, pues, fixémolas nunha empresa de Culleredo, foi aí algo pode tal. caer, algo pode caer, Entón, non? se non é o Concello, algunha outra institución sempre será benvida a colaborar con nós neste tipo de iniciativas. É por unha boa causa. Exactamente. Pois por esa boa causa abogamos. Gracias a todos e tamén a Uxía, a toda e todos, e vos esperamos aí dentro de 15 días aquí en Radio Culleredo, nesta terraza.